As Ciencias da Saúde e a Lingua Galega uníronse na primeira xornada de Divulgaterra 2018. Unha cita que deu a coñecer o traballo de seis investigadores a través de breves relatorios. O punto final puxo unha exposición sobre a loita contra o Alzheimer. Esta iniciativa, que xa celebra a súa terceira edición, lévase a cabo a través do Vicerreitorado do Campus de Lugo co apoio da Deputación Provincial. Teremos a oportunidade de saber que se está investigando neste campus, en que nos podemos favorecer ou aproveitar para aplicar no territorio. Dende a Deputación, supoño que xa sabedes que unha das nosas máximas preocupacións, desenvolvemento socioeconómico do noso territorio, e a Universidade, o noso campus Terra, ten moito que decir. E o próximo ano, queremos que para o orzamento do ano que ven teña unha estructura e un diseño actualizado e acorde aos tempos que estamos. O Auditorio da Casa do Saber volverá a se encher o xoves 22 e 29 de novembro con dúas novas xornadas de Divulgaterra adicadas á ciencia e á tecnoloxía e ás artes, humanidades e ciencias sociais.